Boa noite. Grazas, señor presidente, señoras e señoras deputados. Esperemos que as consideracións que vou facer en nome do Grupo Parlamentar do BNG sobre o Tratado Transatlántico de Comercio e Investimento non sexan retiradas do diario de sesións. Porque nesta iniciativa propomos que o Parlamento galego declare a súa oposición ao Acordo Transatlántico de Comercio e Investimento, o TIP, nas súas siglas en inglés, por comprometer o futuro de servizos públicos básicos para asegurar a cohesión social. Pero debo comezar recoñecendo que quizás nos quedamos curtos neste enunciado, porque o TIP non só compromete o futuro de servizos públicos básicos, compromete tamén dereitos sociais e económicos fundamentais. Por comprometer, ata compromete o futuro da democracia e dun principio íntimamente vencellado á mesma, o dereito de todo o pobo a decidir libremente o seu futuro. Porque o TIP é un auténtico atentado contra a democracia, tanto no xeito en como se está levando a cabo a negociación como no contido dos propios acordos que se están a negociar. En canto ao xeito, a Unión Europea e os Estados Unidos están negociando en secreto desde o verán de 2013. Houbo que esperar até o pasado 29 de outubro, até este mes, para que a Comisión Europea fixese público tan sequer o mandato negociador. Os documentos polos que se rexen as negociacións teñen carácter reservado, ata o ponto de que o negociador principal da parte europea manifestou que todos os documentos relacionados coas negociacións estarán pechados ao público durante polo menos 30 anos. A negociación será unha excepción á regra 1049 do 2001 que establece que todos os documentos das institucións europeas teñen que ser públicos. Velaí que boa parte do que hoxe coñecemos sexa froito de filtracións. Todo un exemplo de transparencia, mas non é de extrañar este escurantismo cando o que se pretende perpetrar é un auténtico golpe para entregarlle todo o poder ás multinacionais. Miren, por se houbese algunha dúbida, a Comisión Negociadora Europea mantivo 130 xuntanzas sobre o tratado antes de setembro de 2013. Das cales prácticamente a totalidade foron con grandes multinacionais, con grandes grupos de presión económica. E polo que respecta aos contidos, preténdese facer táboa rasa das legislacións estatais e nacionais como a galega e da propia legislación europea para servir ás ansias de acumulación das multinacionais. De materializarse estes acordos, imposibilitarán na práctica que os gobernos poidan aplicar políticas que se aparten dos principios imperialistas e neoliberais que latexan no TIP. Por privatizar, señorías, até se pretende privatizar a xustiza. Niso consiste o chamado mecanismo de resolución de conflitos entre os investidores e os estados. Someter as discrepancias sobre investimentos exteriores a procedementos arbitrais privados. Se hai precedentes noutros tratados bilaterais de investimento do que isto significa. Permítanme que o ilustre con dous exemplos. A República de Uruguai foi condeada a pagar a Philip Morris unha indemnización multimillonaria por ditar unha norma obrigando a que figurase nos paquetes de tabaco que fumar prexudica a saúde. E a multinacional Veolia demandou ao goberno exipcio polo grave delito de que o goberno exipcio elevou o salario mínimo en 31 euros. Sei que esta decisión aceptaba o equilibrio económico do contrato de recollida de basuras de Alexandría da que esta multinacional era concesionaria. A través deste mecanismo, se un goberno desexa renacionalizar sectores privatizados, por exemplo, na sanidade, ou introduce cambios regulatorios para protexer o sector público, poderá ser denunciado polas multinacionais, polos investidores ante estes tribunais. En definitiva,
todo o servicio das multinacionais para protexer os seus intereses por riba dos intereses dos povos. O TIP, como decía, compromete o futuro dos servizos públicos e de dereitos sociais e económicos fundamentais. Cando se fala de acadar unha converxencia regulatoria entre a Unión Europea e os Estados Unidos, o que se pretende é achegar a Europa ao modelo estadounidense, onde a regulación é moito máis laxa. Así, estáse negociando introducir elementos de privatización nos servizos públicos, establecendo unha listaxe moi reducida daqueles que non se poden privatizar. Preténdese recortar aínda máis as pensións en beneficio dos plans de pensións privados. Estáse negociando tamén un modelo de contratación pública deseñado á medida das grandes multinacionais a costa de sacrificar o tecido produtivo local. No eido laboral, a equiparación da regulación laboral europea á estadounidense significará establecer límites estrictos ao dereito de sindicación, limitar aínda máis a negociación colectiva, recurtar aínda máis os dereitos laborais. Baste decir que os Estados Unidos só suscribiron 2 dos 8 convenios fundamentais da OIT. A armonización na política medioambiental terá tamén consecuencias negativas, dado que a legislación europea é moito máis exixente. De feito, a propia Comisión Europea recoñece que na aplicación deste tratado, cando se suscriba, haberá un incremento das emisións de CO2. Estáse negociando limitar o principio de prudencia que existía na legislación europea no que atinxe aos alimentos transxénicos e a retirada de información dos produtos legais que foron modificados xenéticamente. Abrirase ao comercio produtos que na actualidade están prohibidos na Unión Europea por falta de garantías alimentarias. Non só consumiremos produtos transxénicos, consumiremos tamén polo lavado con cloro ou carnes engordadas con hormonas. Medidas que non só atentan contra a saúde e a seguridade alimentar, algo por sí mesmo de extraordinaria importancia, sino que atentan tamén contra o noso tecido productivo. A entrada masiva destes produtos fará que as nosas explotacións teñan que competir en clara inferioridade de condicións coas explotacións norteamericanas, máis intensivas e con menos custes sanitarios. A eliminación de todo tipo de barreiras comerciais para a comercialización de produtos agroalimentarios acabará arrasando o modelo agrario europeo e o modelo agrario galego en particular. Unha granxa estadounidense é 13 veces máis grande que unha europea, e xa non digamos que unha explotación galega. Se falamos da industria, segundo a propia Unión Europea, un dos sectores máis afectados negativamente será o do automóbil, un sector básico no tecido industrial galego. E así, señorías, poderíamos seguir. En conclusión, o TIP ameaza a pervivencia dos propios servizos públicos tal como hoxe os entendemos. O TIP atenta contra o dereito básico de todo o país a ter unha base económica propia. Provocará a ruína das empresas locais, de multitude de pequenas e medianas empresas que non poderán resistir a competencia sen control das grandes multinacionais. O TIP compromete a capacidade dos representantes públicos en todos os níveis do poder para administrar libremente as súas comunidades e para poder promocionar a industria, o emprego e as iniciativas locais. En definitiva, o TIP significa arrasar coa soberanía dos povos. O TIP ataca os alicerces da democracia mesma, o situar por riba dos povos decisións trascendentais no eido económico que condicionarán o benestar das persoas. Por esta razón, solicitamos o apoio a esta proposición para que o Parlamento galego declare o seu rexeitamento ao TIP e a exixencia de que se suspendan as negociacións. Moitas gracias. Gracias, señor Jorquera.